Volveu o gran escaparate do produto galego de alta gama. Pontevedra celebrará a novena edición do Salón Etiqueta Negra. Será os días 8, 9 e 10 de novembro no recinto feiral. É a única feira de Galiza no que se traballa con produtos de primeira calidade. E esta elección e conservar esa orixe para nós é importantísimo, porque o que queremos poñer en valor é a absoluta calidade dos produtos do sector primario no noso país, pero tamén neses procesos de innovación sobre os alimentos. Eso que definen o noso ADN como país, a gastronomía, sen dúbida, é un xeito de comprobalo. O encontro reunirá un cento de expositores. Para 16 será a súa primeira vez no Etiqueta Negra. Ademais, está prevista a presentación de máis de 20 novidades enmarcadas nunha programación que supera as 90 actividades, entre charlas, catas e degustacións. Dociños presentará un novo caramelo, ou que 100% sumará a súa oferta unha chistorra e unha salchicha fresca ou un paté de trufa. Pola banda das adegas, fainos moi felices contar nesta edición con Pura Vila, que presentará o seu viño tostado natural, ou a recoñecida adega Paco e Lola, que presentarán unha aposta por un viño sen alcohol que se chama o iWine. Por provincias, o 35% dos expositores proceden de Pontevedra, o 28% da Coruña, o 22% de Ourense e o 15% restante de Lugo. Que hai tanto potencial neste país, tantos produtores e productoras novas que apostan non por deixar unha imaxe máis digamos, tradicional e apostar pola vanguarda e pola modernidade, que eu creo que cada ano nos vamos superando en novidades. A feira abrirá as súas portas o sábado e o domingo de 11 da mañá a 9 da noite e o luns de 11 da mañá a 7 da tarde. O prezo de entrada será de 3 euros por día ou 5 euros polo abono das 3 xornadas. O recinto contará cunha zona gastronómica e food trucks para completar a experiencia do público visitante.